A Asociación de Empresarios da Pobra do Caramiñal, en colaboración co Concello, repartirá 450 euros en vales na nova edición da iniciativa de coa que se promocione e dinamiza a hostelería do municipio. A Casa Consistorial da Pobra do Caramiñal acolleu esta mañá a presentación da exaltación de tapas que terá lugar en Semana Santa do 13 ao 16 de abril. Na presentación participaron o representante da Asociación de Empresarios de Apobra, o alcalde Soselois Piñeiro e a concelleira Charo Varela. O Concello de Apobra do Caramiñal colabora con esta iniciativa. Distintos bares ou distintos locais de hostelería da Apobra pois fan, elaboran tapas eh, para que todos os veciños, veciñas, visitantes eh, pois eh, degusten, non? E logo elixan entre elas pois a que máis lle guste e teñan premios estupendos de 50 euros eh, en vales de compra. Eh, o Concello da Pobra eh, está totalmente convencido que ten que axudar eh, a dinamizar o Concello desde todos os puntos de vista. Este é, un, é unha actividade importante que se leva facendo xa moito anos que nos O representante da Asociación de Empresarios explicou que todas as persoas que depositen a cartilla debidamente coberta entrarán nun sorteo de nove premios en vales de consumición por importe de 50 euros. Os premios sortearán o 21 de abril a xoito no local da Asociación. Estes clientes, estes mesmos clientes eh, participarán nun sorteo de 50 euros en vales de consumición eh, que se celebrará o sorteo o próximo día 21 de abril ás 20 horas no local social da, da patronal da Pobla do Eh, esperamos que todos eh, veciños, veciñas eh, pois que disfruten destas tapas e incluso todos aquelas personas da comarca ou de fora da comarca eh, que tamén o disfruten porque considero que como tempo que ha de haber eh, vamos ter moitos visitantes na Pobra do Carmiñal, que é un municipio ou un concello precioso. O alcalde agradeceu o traballo da hostelería e convidou a veciños e visitantes a participar desta iniciativa. Un convite para os que nos visitan, para a xente da comarca, como dicía o Primitivo, é importante que sepan que se celebra este pois pues este evento, esta saltación de tapas no, no noso concello e eh, sobre todo pois pues, esa intención de todos aqueles que nos visitan en estas datas de vacacionais que salgan encantados, da pobra, que veñan que disfruten, que teñan ocasión de facer moitas cousas como temos te previsto e entre elas pois pues, a saltación de tapas e nos sigan visitando ano tras ano, funcione o boca a boca e que cada vez pois pues, o turismo funcione un pouco mellor no noso concello. Arredor de 15 locais hostaleiros son os que participan. As tapas serviránse a un prezo de 2 euros, de 12:30 a, a 3 e polas tardes de 8 a 11.